Unha das actuacións principais será a dotación dunha rede separativa de saneamento na Rúa Outonil e en Vistalegre, complementada coa pavimentación e mellora dos accesos á zona de Santa Cristina. En total o proxecto ascenderá a 240.000 euros. E que vai a supoñer non só unha mellora na rede de saneamento por ese carácter separativo, senón tamén a mellora na pavimentación desa Rúa Outonil e tamén da Rúa Vistalegre e, sobre todo, da mellora dos accesos á zona de Santa Cristina e á zona de Vistalegre. Esta é unha actuación demandada, dado que, por unha parte, hai que seguir avanzando na ampliación desa rede de saneamento separativo. Son varios os puntos de eliminación de vertidos sobre os que se foron actuando ao longo dos últimos tempos, pero somos conscientes de que é necesario seguir traballando neste senso. Por iso, unha parte importante do plan de obras e servicio vais a dedicar a esta finalidade. No eido turístico destaca o proxecto de recuperación da antiga fábrica da Chaínza. O investimento de 150.000 euros asumido polo Grupo de Desenvolvemento Rural verase complementado cunha partida de 200.000 euros con cargo ao POS para converter a instalación nun albergue. E vai a permitir ofertar entre 28 e 30 prazas de aloxamento de albergue nun entorno privilexiado e nun entorno que supón tamén a recuperación patrimonial de un conxunto que foi adquirido polo seu concello, como é esa antigua fábrica de curtidos da Chaínza, onde ao longo dos últimos tempos se veu facendo unha labor de consolidación deses muros exteriores, de consolidación de unha estrutura arquitectónica que nos entendemos moi interesante e que se verá completada con outras actuacións posteriores nese conxunto para adicala a Conservatorio de Música Municipal, para adicala tamén a auditorio. Tamén se destinarán máis de 200.000 euros á mellora no parque infantil e na contorna da Capela de San Lázaro e no acceso ao Porto de Testal habilitarás unha senda peonil e crearánse novas prazas de estacionamento. Por último, investirás unha partida de 300.000 euros en gasto corrente, concretamente no alumeado público e xestión do lixo.